Bueno, eu, antes que nada, quero agradecer á presidenta e a todo o equipo da Plataforma do Feminismo Radical de Galicia, pois que me dera a oportunidade de falar, bueno, da nosa querida Paz Filgueira Paz. Non vou a falar do seu currículum académico, porque nin das súas habilidades profesionales, que son moitas e maravillosas, porque xo fixo onte Uxía, non sei onde anda, xo fixo onte Uxía na mesa de violencia onta a noite. Entonces, eu solamente dous apuntes do que para min do que mereces ese premio polo valor añadido que lle dá ao feminismo Paz Filgueira. A ver, se todos os xuíces e xuizas aplicaran a perspectiva feminista como fai Paz, estou segura que non estaríamos a berrar diante das audiencias xusticia patriarcal, que, como ben sabedes, moitas das que estamos aquí, que tamén está Rosa Neiros e Rosa Gómez Limia, que teñen moito bregado, temos estado berrando xustiza patriarcal cando vimos que realmente non se tiñan en conta para nada os dereitos das mulleres. Paz si o fai. Insisto, se todas fixeran, todas e todos, fixeran como Paz, os avances e os logros consolidaríanse e avanzaríamos moito máis rápido. Moitas gracias, Paz, de verdad, de corazón, en nombre de todas, pois pola túa xenerosidade. Por esa xenerosidade que tes sempre para coas asociacións feministas. Levas moitos anos dedicándonos e regalándonos o teu saber, o teu tempo, pois respondendo a moitas dúbidas que tiñamos e que seguimos tendo e seguiremos presentando, xa está claro. E Paz sempre busca ese momentiño para responder. Sempre. O ten feito con outras organizacións, pois como Tensis, como a Rede Galega pola Igualdade, moitas, Fademur, moitas outras. E Paz está sempre ao pé do cañón. É dicir, moitas gracias, Paz, por ser feminista radical, por ser feminista abolicionista. Que, por certo, quero destacar tamén a súa valentía. Eu temos comentado. A súa valentía porque estamos seguras de que moitas veces se truxo aos seus problemas, dar a cara polo feminismo abolicionista. Pois pola túa valentía tamén mereces este premio. Este e máis moitos máis que sabemos que tiveches e que terás. Así que, Paz, por favor, sube a recoller este premio. Moitísimas. Ahora sí que Podo, non? Creo que este premio son para as señoras que están detrás, con esa entrada, máis un momento Shakira brutal, verdad? Todo. Me sinto moi premios Awards, muller empoderada, sin facturar, eso sí, pero bueno. Non que decir, pero bueno, un momento, bueno, estou aparte que non me esperaba, eu este recoñecemento sinceramente non me esperaba realmente, non? E como di Carme, agora Carme, que Carme, claro, nos conocemos no 2017 e eu recordo a chamada telefónica de Carme. Bueno, nos conocemos nun congreso no Grove. Cheira a marisco Alvariño, pero bueno, non foi así, non?
no Grove e falando sobre custodia compartida e todas estas problemáticas que te vendían como super progresista e eu, a mi madre, como que custodia compartida con esta desigualdade que hai de corresponsabilidade. E bueno, era moi rupturista, parece que 2017, parece que pero que está aí ao lado. E agora empezábamos a charlar e conocemos a Carme e a mí, necesitamos que realices unha intervención porque desde un punto de vista técnico e de esta institución, de que tal, e bueno, e yo, bueno, pues sí, vamos. E realmente fomos a Coruña, verdad, Carmen? E ali fixemos unha... Bueno, pouco menos que éramos locas del coño. Eu recordo así como, ai, Dios mío, facendo unha intervención técnica, dando estadísticas, decir, mira, estas son as cifras, non existe corresponsabilidade. Bueno, todos estes factores que di Carmen que nos coñecemos e que realmente si é verdad que se teño que decir algo, bueno, aparte de que son muller, evidentemente, e que a igualdade é unha cousa que debe conseguirse. Ao empezar no xulgado de violencia de Vigo, que era exclusivo, no 2011, aí sí empecé un recorrido bastante, como di Carmen, que a veces sí tuve problemas, porque empezaba a dar charlas, cando dabas charlas, por suposto, sempre gratuitas, sempre, porque as persoas necesitaban que unha persona visualizara que realmente eso non era unha historia de dos señoras, non, o sea, que era real. ¿No? Y que eso de legalizar a prostitución, toda esta situación. E, sin embargo, teño que decir que non só ahora non teño problemas, senón que pasaron a intentar cesurarme a decir, a esta non a toques. Pues, é dicir, pero isto é un recorrido, porque claro, a mí non me podían votar, eu tenho unha plaza pública, ¿no? Que fai gracia, basta nos institutos, pero é igualdad, porque mira, tú eres juez. Yo, pero eso non é igualdad, eso é mérito e capacidade, Cuidado. A mí non é que entre por un sistema de cuotas, non? Por iso que a igualdade, eles creen realmente que a igualdade non consiste que un sea ministro, ou que, claro, que non hai tantos ministros, tantas... Eso é mérito e capacidade, non? Eso é outra cuestión, a igualdade é outro concepto. E, bueno, de logo, máxima enhoraboa a esta plataforma que consigue realizar, bueno, me parece, non puden asistir a todas as intervencións, me parece algo moi elevado, casi que podemos ir a Beijing, só nos falta o presidente da ONU de Women Rights e nos coronamos, porque tampouco é que sea moito mellor que isto, cuidado, sencillamente que están en Beijing e teñen máis orzamento e claro, e hai coche oficial, é verdad, claro, e pagan nos hoteles, non? E todo isto, pero bueno, é o primeiro premio, o cal me fai unha histórica real, como di un amigo noso, son desas históricas, eso te dá un toque vintage que, claro, como dicía onte, a veces me atopo pensando, bueno, pero que iso son unha histórica, que son eu dicindo que a prostitución é que isto, non? A ver, todo o mundo me di que isto non é progresista, bueno, o activismo é algo moi importante, vou dicir, porque todos os avances que hai legislativos, normativos e institucionais a nivel internacional sempre teñen unha base do activismo social, é dicir, non hai lei de violencia de 2004 se non houbera unhas señoras que acudiron ao Congreso e xa no ano 98 dixeron, mira, que nos están asesinando, vale? Entón, que di o gobernador, bueno, fai un informe a estas señoras e a ver, estas gallinitas que se callen. Ao final sale un informe del defensor del pueblo que foi o preludio, aquel famoso asesinato de Ana Orantes, foi o preludio de isto, é un triunfo do activismo social. Por eso o activismo debe continuar, non hai que retroceder. O activismo é imprescindible na sociedade para acadar as cousas, as sendas deben cumprirse. Eu non sei, ou será que me estou volvendo moi rara, ou creo que a igualdade a nivel internacional, e agora falamos de España, que estamos nun momento político tamén interesante e importante, non sabemos hacia onde vamos a ir, por iso o activismo debe ter claro como debemos comportarnos, cal é a senda estrita que necesitamos, que a igualdade, que a corresponsabilidade. Hai avances grandes normativos que se puxen nun marco europeo, pero a min, sinceramente, eu sempre direi que me falta, porque cando vou ao xulgado, cando vou ali, e non vexo a igualdade en ningún lado, pero nin materia de separación e divorcio, nin materia de custodias, nin materia de alimentos, non existe esa corresponsabilidade. A senda que se manteña, desde logo, hai que pedir hasta aquí para conseguir aquí, porque se pedimos aquí nos van a baixar aquí, que é unha cuestión de un orzamento estrito ou algo serio, e por suposto que a senda non debe de caer,
E a que me gusta tamén de toda esta organización, plataforma, é que está moi representada a zona rural, vale? É dicir, aquí non hai mulleres de primeira categoría, mulleres de segunda categoría. Temos que estar todas e ser ambiciosas nas peticións. Porque, claro, a mí me di, hai que repoblar el rural. Home, pois terás que darme algo para repoblar. Non, pois que vamos a reproducir, moi bien, págame. Te vas a rural, non sei, as políticas, ai, non sei como, que me falta música de fondo, é dicir, voy a rural, bueno, vas a parir, genial, vale, dame 150 euros por hijo, me quedo aquí, vamos a empezar. Unha cousa sensata, non? É dicir, non é romántico ir a rural. E te van unhas historias de vamos a rural, pero tengo 100.000 euros e vou a hacer unha casa. Home, sí, claro, así tamén vou rural eu, non? Un chalé. Claro, pero que é exactamente repoblar? Bueno, por eso me gusta moito que este representada todo o mundo e Galicia é unha comunidade con unha dispersión xeográfica inmensa. Falaba moi ben Rosa Arcos onte os problemas que representa e, bueno, que non decaiga a senda, moi agradecida por este premio, non sei se tan merecido. Ser a primeira me fai histórica, absolutamente. Bueno, de feito que se dice que tiña problemas, eu, a ver, unha vez me ten mandado algún superior, algún toque de advertencia, pero claro, a liberdade de expresión está aí, e eu contaba as estadísticas judiciais, falaba do observatorio, e despois de moitos anos, pois agora me convertín, bueno, esta me dan martes o premio Menina, que é un apoio, claro, un apoio institucionalizado, non? É un apoio institucionalizado clarísimo, despois de moito largar por esta boca. E, bueno, que non teño palabras, 1000 primaveiras máis, como decía Álvaro Cunqueiro para a plataforma, moitas máis premiadas eu que as Besa, ser a primeira te dá un pistoletazo de salida e, bueno, pois daqui a Beijing tampouco hai tanto, é dicir, que non decallamos, non o activismo que continúe, as asendas que sean estritas e que a igualdade un día podamos, cando menos, a chegar a vela realmente e que non disfracen a igualdade de falsos progresismos que non concurren, porque en realidad non concurre o activismo. Debe importante, eu que formo parte da institución, vale? Que estou na institución, no Poder Judicial, o que hai. Que o activismo non decaiga, que pedir porque as institucións necesitamos moitos toques a veces do activismo para decir, reacciona, non? Reacciona, é dicir, pois mira, o caso da manada, non? É dicir, non é que non se fora condenatoria, a vítima se lle creo, pero decir, mira, a mí me falta música, vale? E da lei do sí o sí, moi ben, pero dame medios para activar acompañamento ás vítimas, a liberdade sexual que realmente sí, e como digo, xa non me estendo máis, se non é moi aburrido, o eterno agradecemento á plataforma e vamos a pola senda feminista real, vamos a ver que conseguimos e ánimo. Eu me esperaba un pin, por iso traía só. A ver.